O libro empeza dicindo: sempre creamos pros mortos que seguen vivos e pros vivos que existen mortos. Consonte o físico e cosmólogo estadounidense Edward Kolb, o 95% da realidade do universo é invisible, materia e enerxía oscura. E ela é outra realidade invisible a que determinou e segue a determinar dende o Big Bang o desenvolvimento do 5% da materia que podemos ver, incluídos, a bo fe, nós mesmos e nós mesmas. Tal vez por iso Rilke afirmou que o creador en xeral e o poeta en particular é aquil que liba no invisible. Algún tempo despois de escribir este poema sobre un poema que fala verbo do seu xeito de nacer, lín unha entrevista con José Ángel Valente na que coincidían comigo, ou máis ben eu coincidía co mestre, en ver na materia oscura do universo unha metáfora da poesía, ou se cadra, no meu caso, do inconsciente persoal e colectivo que tantas veces e tamén nos guía.